Hai que dar un pouco máis. Con forza, non? Ata a rodilla, a última xa, venga. Subimos a tela para arriba. Baixamos. Xa. Está desaprobados. Sí, señor. Xa pode deixar, pode deixar. Podes traer asuntos e montar asuntos que isto é para arriba. Sí, señor. Muy ben. Preparado. Aí está desaprobado. Só hai máis cousas. Porque temos aquí uns elementos que van ser pues, unha corda grande que temos aquí, así de grande. E temos tamén aquí uns ferros. A corda grande vamos dar aquí. Aquí, vai medindo aí os metros todos que ten. E temos aquí uns candados que vou dar aquí a Samuel. Samuel. Quero que me comprobes isto, que solamente se pode abrir cas chaves. Samuel, comproba no medio dos espectadores. Abres, fechas, intenta abrir sin as chaves, intenta aí. Vai ben, non? Ten outros metros, non? Perfecto, non? Tamén temos aquí uns ferros, unhas cadeas. Pode darse a examinar, non hai problema. Perfecto, moi ben. Non, dale aí, examina aí. Dale, é ferro ou non é ferro? É ferro, non? É de corda, non? Vale, logo está todo ben, aguanta aí. E agora temos aquí a Ana. Vou dicir para que estás ti, vale? Ti vas facer de notaria, vale? Eles son os operarios, eles traballan e ti miras, vale? Non, vas a dar constancia de todos os feitos que van aquí a suceder, vale? Pois vente aquí no medio, que é esa notaria que te vexan. Aí está, aí. Te faz falta o uniforme. Non tens chaqueta de notaria? Entón, sen eu, non hai problema. Mira, aquí unha boa. Unha chaqueta de notario que xa debe ter non sei cantos anos. Que te vou poñer, non se importa? Bo. Aí está. Pois é histórica, non? Home. Ah, non, espera, dá unha volta, Rodolfo. O que fai é o uniforme. Claro, que antes era papa, para que agora... Non, abra, que te ves, hombre. Non está costando. Non, que hace? Cando se ten hai que enseñar. Pois, así, aí está. Perfecto. Pois tienes a notaria, vale? Moi ben, máis cousas. Temos aquí a Samuel, temos aquí a Ángel. Moi ben. O que vou facer é sacar. Un momento, a miña cisteira que vou dar a Samuel. Non se importa, Samuel? Podes tomar posesión dela, na tua cabeza. Aí está. Temos un mazo máis. Coiche. Sí. Lo podamos ya. Coiche. Sí. Vale, ten máis cabeza que ti. Bueno. Vou sacar aquí a miña saqueta un momento. E vou sacar tamén o micrófono, vou facer un intercambio de micrófonos, Onde vai o micrófono? Se importa notar en conta que micrófono? Sei que era notar, ti. Si non, bueno, a ver, vamos a casa, non quedamos só con esto, eso. Perfecto. Notaria, non se importa que o micrófono este. Funciona este micrófono? Non. Ahora que lle pasa. Vai un poco. Mira agora, ei. Olá, ei. Perfecto, moi ben. Vamos a notar entón isto. Vou ver esta idea que xa se me esconderá. Bueno, deixamos estas cousas por aquí. Bueno, non veña nada con eso. Ti non podes ir, verdad? Mi traballo é un traballo que responde voluntaria, pero é un traballo legal. Bueno, imos alá. Samuel. Cadeas. Este micrófono tampouco funciona. Pois a fazer unha cousa. Samuel, colle o candado ese e pon o candado. Está, tens que poder que faga máis o traballo, Samuel. Sí. Non se importa que o micrófono podes coller a tua cara aquí mellor. Non se importa, aquí de ali. Está, pois quita a chave. Pois ahora, dale ali condado a Samuel. Samuel, faz o mesmo e con o micrófono cerca para que se me cueste que suba. Pero te pones diante de uno,
Así o no sé. Samuel, ponme aí un candado. E notario ten que ir comprobando que todo é correcto. Que Samuel vai dar seu traballo. Ben. Quita a chave, Samuel. Está, dai a chave a Samuel. Eso, cando fales, non cerco mellor. Moi ben, meta a chave no bolsillo. Correcto. E agora, tócache. Hai un lazo aí, verdad? Abra a corda. Te fixaxe no outro lado? E quen se mandou? Cabrón. Había un lazo aí que me dou máis de unha hora e joder. Estaba no punto ese, ves el punto negro que está aí no medio? Aí, ves o punto negro ali? Ali, pegado, pero ali. Ese. Pois aí había un lazo. A ver agora se nos pone no medio. Non es como que falta de notar aí? A ver, está. Vale. Pero dixe un lazo, dixe un... Porque era un lazo, é para meter na cabeza, non é? Abre un pouco aí. Aí está. Bueno, mete por aquí. Por diante. Por esa aí. Está. Só aprieta. Aprieta o suficiente para que non escapa a cabeza, non máis. Pero que podes pillar alto. Escapa por aí, Natalia. Pues ahora métele el nudo de seguridad. Espacio, correcto. Natalia, todo atado, escapa la cabeza. ¿No? Pues ahora das esa corda a Samuel. Esa para ti. Y ahora soltada la corda de la vosa mano. Soltada la corda de la vosa mano. Pues está en estilo. Tienes muy bien, ¿no? Pues parece, ¿no? ¿A ti? Y no, bueno. Bueno, podemos una cosa. Coge un poco más, se pone un poco más a tu mano. No quiere decir que hagas una cosa rara, que este cacho que sobra, pues le vas a dar. Pero bueno, da igual. Vas a meter todo eso por aquí, por debajo, no en su vaca. Pero por detrás. Por ahí. Solta la de abajo. Deja caer por ahí. ¿Está? Pues ahora sube esto aquí, apretas un poco esa cosa. Tira por una punta, tira por ahí, hay que esté por encima do meu codo. Todo eso que me tienes por encima do meu codo. E apreta para lá, vai para lá. Non está a música de que estás quitando aí. Por encima do codo. Sube esto encima do codo. Aí. Bueno, perfecto. Llevo hecho un tiempo, pero sí es. Ángel, piso eso. Salazo del lado. ¿Qué? ¿Cómo se dice? Está feito? Samuel, tens que repetir a mesma operación. É dicir, facer o mesmo. Ahora tens experiencia, ¿eh? Sí, por aí. Quando estaba antes. Aquí é pola estética. Está? Vai-te fora. Ángel. Eso. Non te dice nada, pues esa. ¿No? Perfecto. ¿Está? Pues ahora vas a dar esa corda aquí a Samuel. Esa corda a Samuel. A Samuel. Es decir, si tiras a Samuel, le dice Samuel, vas yo. Pero bueno. Es decir, ahora puedo darle esa a Samuel, porque eran las dos para Samuel. Bueno, pues ahora Samuel, vete para aquí para o centro que te ves, e vas a estar maquillante a cintura o nudo como que fixo aquí antes do libro. Na barriga, a cintura, por aí, mete o nudo, con seguridade aí tamén. Iso non é que sea a barriga moito, pero bueno. Samuel, ahora vas a coller as cordas, para cruzar por detrás das miñas pernas. E vas a estar dentro das rodillas. Por arriba das rodillas, pero con forza, aquí apreta forte. Métele. Fai un nudo. Apreta forte. Un pouco máis abaixo. E con forza, forza. Aí está. E métele outro nudo.
E ahora cruzas por detrás igual que fixeches agora e ata nos tobillos. Por diante dos tobillos, claro. E atas aí forte. Con forza, Samuel, levanta. Ata con ganas. Vete, yo le digo. Nada outro. Que non era moi lle decías, non? O sea, ahora sabamos, non? Está? Perfecto, Samuel, podes levantar. Bueno, ahora sí, estou atado, non? Estou atado, Natalia, quere comprobar? Proba, proba. Atado. Está. Podo mover? Non mover, non? Pero non podo mover, non? Pois ahora, Samuel, faz coller o papel de mala que está ali, dame unhas voltas, e manda para a conejeira no continúo. Vamos, nada, non chiste, non digo. Perfecto, bueno, pues ahora sí, estou atado, non? Pues ahora tedes experiencia de antes, non? O traballo en equipo que teñedes antes. Pois veña. Está? Subimos a por arriba. Temos uns suplementos para que baixaran con enerxía e... No, pero estou pensando unha cosa que a Natalia está aí fora con o micrófono, non se pode todo o micrófono. Deixa entrar a Natalia, hombre, deste lado. Ademais que non pensarás que a condición se pode facer algo. Bueno, pues veña, tela por arriba. No, pasamos, no, porque non é así. Samuel, eu vou dizer unha cousa, vas pedir unha tela de meia calle, naquilo ali. Está aí. Abre. E vou dizer unha cousa, imos tapar os ollos a señorita notaria, que quero que te enteres de todo, pero non por métodos normais, senón por sensación. Tapa os ollos aí. Tapa os ollos aí sin problema. Tienes algo? E respiras algo? Mete un nudo aí, tamén. Cantos ten? Dous. Chefe. Moi ben. Ponte de frente do público. Bajo ti ves. Como sabes que están? Perfecto. Subimos a tela para arriba. Moi ben. Veña. Eso é para arriba. Baixa, aquí, Natalia, faz uns estudios aquí en lugar de Panamá. Bueno, veña, non vale outra cosa, porque estou vendo que a Natalia aquí non ve nada, vai dar o micrófono aí un outro lado. Así que facemos outra cosa, dale o micrófono aquí a Samuel. Samuel, o micrófono. Samuel, pode estar con esa mano conmigo, con esta outra mano para tela, vale? Cando ele dice que se sube para arriba, como estaba entrenado, é dicir, máis alto que nós, e tenso. Eso se vai a cuando diga, baixamos, usar. Pero, claro, se ti, está ben. Moi ben, e agora sí, cando fale, se lo acercas, non, se podes un poquinho máis baixo, aí. Pois, cando fale, non? Cando fales ti, aquí. No, porque tú aquí dentro el público no se va a enterar mucho de nada, así que vamos a hacer una cosa. Vamos a decir cosas que hoy, este le pide el micrófono, así que no se va a enterar lo que está pasando aquí. ¿Qué dice? Perfecto. Nos hacemos unas pruebas cortas y de frente del público. Buenas tardes a todos. O noite. Pero eso, cando non fales ti xa falo ben, entende? Logo non estás o micrófono. E cando fales ti por máis cerca. Cando falemos, a esta distancia, non? E ahora sí, cando sube. Cando tenes que subida, o micrófono é para ti. E cando tenes que baixada, é comigo. Perfecto. Pero hai que repetir todo exactamente igual, non os temos antes, non? Botados un poquinho máis para diante. Así, por aí vas un poquinho máis para atrás. Aí, quietos. Ten a baixada de tela, para que sexa que estamos como estábamos. Perfecto, bueno, pues veña, subimos a tela para arriba. Espera, baixa. E acorda que tens que repetir todo exactamente igual, E só se baixa cando diga, baixamos a. Perfecto, tela para arriba.
Pois é que pasa cosa que non teñen que pasar. Bueno, vamos a repetir esa por última vez, non vaya a ser a última, ten que salir, senón, isto non sale. Bueno, última. Non se importa facer unha pequena cousa antes. Se importa poñerme a mitad dos pelos por lado, a mitad por outro. Bueno, perfecto, vale, pues subimos para arriba. Venga, ¿cómo puedes ver? Como puedes ver, Tienes más atadas con las caderas. tengo más atadas con una Una cadena. cuerda grande. Una corda grande. Rodéale. Rodea. Brazos. Brazos. Corpo. Corpo. Pernas. E pernas. Vamos a escapar. E vou escapar. Antes de contar. Antes de contar. 56. 56. Baixamos a. Anotaria, sácame tú. Esto es tema. No, vamos a hacer eso. Pero como tú vendo que seguimos aí con Samuel, non sabe que pode pasar de futuro por baixo. Facemos unha cousa, dale o micrófono a Notaria, saca máis cadeas, e Samuel ou Ángel, sácame a corda, son, fai. Canto máis rápido sale, mellor. Aí está. Perfecto, sigue quedándole aí. Hay que atacarle fuerte. A ver, Ángel. Bien. Fuga de cadera. Aí. Empezando por aí. Muy bien. Pártese este pouco. Muy bien. Ahora por aquí, como se hace aquí, hermano. É o máis importante do cuello. Quita por aí pouco. Tira, saca de aquí. Esa pode sacar para fora. Ahí está, hombre. Bueno, me pos un aplauso aquí para nosotros mismos. Afántame aquí esta cousa. Compre a etiqueta. Vaya sé que se me tira acá encima. Muy bien, vou poñer o micrófono de antes. Ponemos aquí no bolsillo. Botar en detrás. Ven para aquí. A chistera. Perfecto. Estamos logo, non? Por logo, imos facer unha cousa. Dalle un forte aplauso aquí ao señor Ángel. Toca las cigarras que dai. Vemos que ese es un echar por aí. Moitas gracias. Aplauso aquí para Samuel. Moitas gracias, Samuel. Podes a esto. E aplauso para Natalia. Moitas gracias. Aquí estamos. Eso é un aplauso para mí. Sí, señor, amigos. E ahora sí, de despedida final, imos facer unha cousa, Vamos a contar, vou poñer esta silla aquí, vamos a contar a auténtica historia do americano, do francés e do gallego. Que eran tres, estaban de un bar así, como estamos aquí agora, cheo de xente, nunha mesa, ali, botada de vos. E Santa por tres eran majos, non? E puxeras a discutir entre eles a ver quen era o mellor majo dos tres. Empezou o americano. É que tiña que ser. E sentouse aquí ao revés, así. E sacou as cartas americanas. Que quero que me dixades se vedes. Unha, dúas, os catro ases da bralla. Vedenos ou non? Vense. Os que non vexan que se poden acercar un pouco, Bueno, me dixo, bueno, é o mellor mago de todos. Toque máxico e temos un as, outro as, e un as que dá a volta. Mírate o americano. Dá a volta unha carta. Segue o americano e dixo, unha carta ao revés, outro as e outra carta que se pon ao revés. Olha, unha cousa increíble, nunca se ve, non se va. Unha carta ao revés, outra carta ao revés, outro as e outra carta que se pon ao revés. Unha cousa increíble. Segue o alemán, dixo, o americano, dixo, última, unha carta ao revés, carta ao revés, carta ao revés, as catro cartas ao revés. Todo o mundo dá un aplauso ao americano. E dixo, que pasa o seguinte, que era o francés, non? O francés quedou mirando, dixo que estaba difícil, porque, oye, catro cartas así ao revés, está difícil. Bueno, toque máxico. Aí temos un toque máxico. Carta ao revés, outra carta ao revés, outra carta ao revés. E unha que dá a volta, pero non é azul. Se non quer vermella, mira tío francés, puso a carta de cor vermello. Carta vermella, carta azul, non que se dá a volta. Non é azul, senón que é vermella. Olha, é mellor que o americano, dicían todos por ali. Carta vermella, carta azul. Non que
dá a volta, non é azul, se nunca é vermella. Oye, un dixo, nunca vin tal cousa, pajo unha ronda. Vermella, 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 outra que dá a volta vermella, as 4 vermellas. Todo o mundo deu un aplauso ao francés. Eso, se pasa un fin, señor, que era o fallé, pero foi quedou mirando e dixo, tal, se moi dicir. Pero bueno, a ver que se pode facer. Toque máximo, temos unha carta vermella, outra carta vermella, pero hai unha que se pon azul. E non é máis, se non quer un rei, e tío Callejo, o Duarte é un rei. Un rei, unha carta vermella, non que se pon azul, non é máis, se non quer un rei. Olha, era mellor que o americano francés juntos, decía todos por ali. Un rei, outro rei, unha carta vermella, non que se pon azul, non é máis, se non quer un rei. Olha, había por ali un que era de Noia, e a ver iso dixo, vivo apóstol Santiago. Un rei, outro rei, e última, outro rei, os 4 reis, entre todos no barco Callejo, o rei da noite, moitas gracias. Sí, señor. Esto no todo por mi parte, así que vemos hasta la próxima. Ahí estamos, muchas gracias. Ahí está, Muy bien, aquí está. Entra el Rubenis. Monta Francia, monta de todos a la pista calle esta noche.